A venda de vehículos eléctricos segue medrando en España e os datos apuntan a un aumento do 92% no que vai de ano. Na comarca a comercialización destes coches é máis contida pola falta de puntos de recarga. Os últimos datos coñecidos sobre a venda de coches amosan un cambio de tendencia, xa que por primeira vez se comercializaron máis vehículos eléctricos que de combustión creceron nun 35% en abril a nivel estatal. Sen embargo, no Barbanza, as cifras non o reflicten por unha cuestión clave, a falta de puntos de recarga. Ese é o problema grande que temos, non? porque ti, se botas contas realmente do que vale un vehículo híbrido enchufable, do que vale un coche 100% eléctrico, se ti tuveras infraestructura de recarga, venderíanse moitos máis coches. O problema, o problema é que non hai puntos de recarga. O sea, non os hai, vivimos en Ribeira, o sea, non hai, non hai na pobra, non hai en Boiro, non hai en Riosa. Se vai haber un punto de recarga por cada 30.000 habitantes, é iso que non se pode, Nós non, non, non podemos querer vender algo que despois non ten, Non é como se vendéramos coche de gasolina, pero non houvera onde botar gasolina. Pois esta é a mesma historia. O que aquí o que había que ver era máis puntos de recarga. Oye, por parte das administracións, pois eh ombro, como facemos todos, é eh, así sería mellor para todo o mundo. Na actualidade, existe un plan de axudas de ata 7.000 euros para que a xente merque automóviles eléctricos, algo atractivo, pero que perde valor na comarca ao non haber onde cargalos. Entón, o sea, ahora mismo, o coche non é o problema, nin a autonomía do coche, nin que non hai axudas. O problema é que non hai onde recargalo, non? Porque se ti eh, unha vivienda unifamiliar ou se vives nun piso, tens unha plaza de garaxe, ti podes cargalo. Pero unha persona que non teña plaza de garaxe, eh, aquí non ten onde cargar o coche. Entón, se eu non lle podo vender a esa persona, tá moita falta que lle faga, ou moita forra que vai a ter cada mes, se si non vai a ter onde cargalo. Entón, habría que primeiro empezar por parte do, dos asuntamentos todos limítrofes e o daqui ademais, de poñer bastantes puntos de carga, porque axudaría a todo o mundo, xa non só a vender o coche. Unha persona que vive en Madrid, unha persona que vive en Asturias, unha persona que vive tal, que queira vir pasar aquí unhas vacacións e teña un coche deses, non vai a vir, porque non ten onde cargalo un dos mitos que rodea o vehículo eléctrico é a súa pouca autonomía. Sen embargo, agora chega a dos 300 km. Nunha comparativa, os coches eléctricos teñen máis vantaxes que os de combustión. Unha delas é o aforro no mantemento. O sea, porque bueno, é un coche que ten moi pouquinho mantenimento, as baterías teñen oito anos de garantía, entón, pois pues, bueno, o que é comparativamente a, a temas de, de mantenimentos, de cambios de aceites e demais, pois non, non teñen, non? prácticamente é un mantenimento moi pequeno o, o híbrido enchufable en este caso eh, terías unhas baterías e eh, un eh, cambio de aceite igual porque tens un motor de combustión eh, o híbrido pois pues, en este caso eh, sería un coche que teña unha etiqueta en este caso eco eh, eh bueno, pero bueno, eu decantaríame máis que nada por polo eléctrico 100% despois da de experiencia de dous anos con un para min sería mellor, o mellor coche para comprarme ahora mismo Santos sinala que o forro mensual é máis grande co eléctrico